Este venres vamos levar na Diputación unha moción sobre o encoro das conchas, que se encontra en unha situación que vai prolongándose no tempo, un problema de cianobacterias e unha serie de sustancias que afectan fundamentalmente ou en maior medida o que son rapaces, o que son mulleres embarazadas e o que son persoas maiores. Isto é unha cousa que vai prolongándose no tempo e que, de alguna maneira, hai que buscarlle unha solución. E para esta solución, nós o que pedimos é que se intensifiquen todo o que son as revisiones, as inspecciones, os controles sanitarios, porque fundamentalmente aquí xa non é só que sea un problema de baño, é que é un problema de saúde pública e entonces hai que controlalo. Non só é para a zona dos veciños que viven ali, para os concellos que están ali, sino que se acaba producindo unha infiltración polo subsuelo e acaba afectando a diversos manantiales e diversas zonas, polo que, de alguna maneira, hai que buscarlle unha solución inmediata. Hai que controlar a situación das granxas e poder chegar a ter un momento, un sitio de delicia e onde se podan facer unha serie de actividades que últimamente se han tenido que perder.